As obras dos tanques de Tormenta de Vilagarcía estarán rematadas no mes de outubro. É a nova data que hoxe deu a empresa encargada dos traballos. A intervención conta cun investimento de case 10 millóns de euros e busca mellorar o saneamento e a depuración en Vilagarcía. Que tal? Moi boa noite. O proxecto completarase coa ampliación da estación depuradora de augas residuais. A Xunta vende a adxudicar o seu contrato e suporá un investimento de 32 millóns de euros. De seguido ampliamos esta información antes titulares. A illa leva dende onte sen internet e prácticamente sen cobertura telefónica polo corte de 2 nodos de fibra óptica. O alcalde non desbota a denunciar as empresas responsables pola falta de información. O alcalde da Pobra demanda a implicación da Xunta para dotar de máis chan industrial o municipio. Considera un agravio que Xestura cometa únicamente o futuro polígono da Ribeira. Pontevedra lanza unha serie de consellos para gozar da eclipse do día 12 de agosto con seguridade. Na cidade o fenómeno poderá observarse nun 99,5%. Xosé Manuel Vilas e Ciprián Rivas serán os percebeiros de honra na 27ª edición da festa do Percebe de Aguiño. A confraría de Aguiño entregaralles o galardón no transcurso da festa do Percebe prevista pro 2 de agosto. O Río Verbena completa o seu cartel coa incorporación de Xoel López. O festival celebrarase os días 21 e 22 de agosto en Pontevedra. Estamos nas novas do día, comezamos. Imos coa información sobre as obras de saneamento e depuración que se están a realizar en Vilagarcía. As obras na rede de saneamento de Vilagarcía estarán rematadas na súa totalidade entre os meses de setembro e outubro. É a estimación que fixo hoxe a empresa encargada dos traballos durante a visita que realizou a conselleira do Medio Ambiente ao tanque de Tormentas que se está a construir na desembocadura do río do Con. Este espazo, que conta cunha capacidade de 3.700 metros cúbicos, atópase actualmente o 90% da súa execución. O proxecto está orzamentado en case 10 millóns de euros e engloba outras intervencións como o tanque de Tormentas de 2080 metros cadrados que se construiu en Fexdega. Esta actuación de mellora do saneamento e a depuración en Vilagarcía completarase coa ampliación da estación depuradora de augas residuais. A Xunta vende a adxudicar o seu contrato e suporá un investimento de preto de 32 millóns de euros. Desta contía, a Administración Autonómica chega ao 80% e o 20% restante o Concello Vilagarcián. O obxectivo é incrementar a capacidade de tratamento da actual edar, así como mellorar o proceso de depuración das augas residuais. Deste xeito, pasarase dunha instalación dimensionada para 46.000 habitantes a outra con capacidade para tratar as augas residuais de 100.000. E antes de que remate o mes teremos asinado xa o contrato coa empresa adxudicataria que despois ten 3 meses para presentarnos o proxecto definitivo, fará xa a ata de replanteo e xa a posteriori uns cuantos meses para a execución da obra. O obxectivo último, sin dúbida, é chegar a esa reducción de máis do 90% dos vertidos, non, que antes iban tanto ao río como á ría. Por lo tanto, moito traballo durante moitos anos e distintas fases, pero este é o exemplo do que é o ciclo integral da auga. Podemos decir que Vilagarcía hoxe é o exemplo desa lei do ciclo integral da auga. Todo o que se está facendo agora aquí en esta tempada é para a Vilagarcía do futuro, é dicir, nos queixamos cando hai un vertido ao río, por suposto, todo isto con esa función de mellorar o nosa ría, o noso mar, evitar, como decía o que tamén explicou David, ese exceso de caudal que chega a depuradora que xa non dá abasto. Afortunadamente estamos en unha cidade en expansión, en crecemento, e a depuradora que temos xa non dá, así que o que se está traballando
na Vilagarcía dos próximos polo menos 20 ou 30 anos. Despois, dentro de 30 anos, xa lles tocará, supoño, a outros, pois lidiar con isto, pero, dende logo, como decía, de estar planificando a Vilagarcía do futuro. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. O Concello da Illa de Arousa estudará levar ao xulgado as empresas titulares das liñas telefónicas despregadas no municipio. Esta mañá o alcalde denunciou que dende onte o apagón das telecomunicacións é case total. Segundo Luís Arosa, non funciona internet en ningún punto do Concello e a cobertura móvil non é continua. Unha situación que está a xerar problemas en empresas, comercios, no centro de saúde e mesmo tamén entre os particulares. Arosa condenou a ausencia de información por parte das empresas responsables. Tan só tiveron noticias da operadora que lles trasladou que a avaría deriva da rotura de 2 nodos de fibra. Pro alcalde, a situación é unha tomadura de pelo. Como xa estamos un poquinho cansados destas historias, estos días haremos con o noso asesoramento jurídico, vamos a tomar medidas pois máis duras. E se temos que ir ao xulgado, pois iremos, pero que non pode ser é que non nos dea nin información, vale, pois pode romper, non che dixo que non, que rompa algo ou que deixe de romper, pero que non pode ser é que non teñamos ningún tipo de información, ninguna comunicación por ningún parte, ni ninguna empresa que leva a infraestructura telefónica deste concello. E isto xa cansa e xa aburre. Así que, falaremos con o noso departamento jurídico e tomaremos as medidas oportunas, se teñen que ser judiciales ou onde faga falta, porque isto xa é unha tomadura de pelo. 10 meses despois do incendio do Aguadí, o buque foi retirado esta mañá do Porto de Ribeira, coincidindo ademais cos traballos de despezamento do camión queimado en maio, que tamén desaparecerá da zona portuaria. O operativo estivo supervisado pola propia alcaldesa de Ribeira, baixo a tutela de Portos de Galicia, responsable das instalacións. Dende o BNG valoraron positivamente a retirada do barco, aínda que seguen a denunciar o estado de abandono que presentan as infraestruturas portuarias do municipio, por mor da falla de mantemento que mesmo supoñen un risco para os seus usuarios. O Concello da Pobra segue a traballar para ampliar a superficie industrial no municipio. A aposta do Executivo pasa por retomar o proxecto do polígono entre os termos municipais da Pobra e Ribeira. Sen embargo, a pesares de numerosas xestións e xuntanzas, non conseguiron a implicación do Xestur nin da SEA. Mentres o futuro polígono de Ribeira deu un paso definitivo coa implicación de Xestur, o Concello da Pobra ve esmorecer todos os seus intentos para reactivar o proxecto de construción do parque empresarial entre os dous municipios, a pesar das xestións realizadas polo Executivo ao longo da última década. Realmente empezamos a mirar a posibilidad de reactivar o que era o macropolígono. Falamos no seu día cos presidentes da Asociación de Empresarios que acudiron a esa reunión, por suposto con Luís, o anterior alcalde de Ribeira, e acudimos a unha reunión pois ca conselleira de Industria, en concreto os dous alcaldes, o alcalde de Ribeira, o exalcalde de Ribeira e eu mesmo, íbamos cos arquitectos municipais e cos presidentes das asociacións de empresarios. Lamentablemente, se nos puseron a trancos para poder desenvolver ese proxecto, non nos deron, ademais, digamos, alternativas posibles para poder desenvolver pois un proxecto de ampliación. Ante esta situación, o alcalde da Pobra considera un agravio comparativo ás facilidades que a Xunta lle está a dar ao Concello de Ribeira para a execución do futuro polígono, que contrasta coas numerosas trabas administrativas coas que se ten topado o Concello pobrense neste longo camiño. A min me molesta como alcalde deste Concello, non? É que
prácticamente fai 15 días, pois desde a Consellería de Industria precisamente si están dispostos agora a colaborar co actual goberno municipal de Ribeira para levar adiante o proxecto do polígono industrial para Ribeira, única e exclusivamente para Ribeira. Cando, por exemplo, no anterior goberno municipal era algo que non contemplaron en absoluto. O sea, eu penso que os veciños da Pobra, estou encantado con que axuden a Ribeira e que este proxecto do polígono industrial de Ribeira vaya adiante. O que me parece mal é que non nos axuden a nós, claro. Ribeira contará cun segundo parque canino. A conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, e a alcaldesa María San Pedro asinaban esta mañá o convenio de colaboración que permitirá a súa construción. O parque, que se emprazaría na zona de Cubeliños, podería estar xa operativo a finais de ano. A Xunta de Galicia dotará a Ribeira dun segundo parque canino. Esta mañá, a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, e a alcaldesa María San Pedro oficializaban o acordo de colaboración que permitirá a súa construcción, a través do cal o Concello pon a disposición da Xunta dos terreos necesarios para a súa instalación, nunha parcela de titularidade municipal en Cubeliños de aproximadamente uns 2.000 metros cadrados de superficie. Uns 2.000 metros cuadrados nos cales a Xunta de Galicia vai sufragar íntegramente un parque canino en Ribeira. Son máis de 60.000 euros, donde, aparte de estar pechado, pois os cans van a poder disfrutar, porque é certo que hai algo que temos que facer cos animais de compañía. Non nos podemos ter seguido nun piso, sino que, teñen que ter espacios. Dende o Concello agradeceron a rápida resposta por parte da Xunta, despois de trasladarlle a súa solicitude de poder contar cun espazo acondicionado para as mascotas. No noso municipio temos máis de 7.000 animais de compañía e, polo tanto, estamos a falar de que tamén son parte importante da nosa vida, dos núcleos familiares, da vida social do municipio, e que precisan eses espacios de lecer, de ocio, de dispersión. Neste caso, vamos a poñer a disposición da Xunta de Galicia esa parcela de 2.000 metros que se atopa na zona de Avesadas Cubeliños, digámoslo así, no comezo do que é tamén un paraxe natural como é ese paseo do río Pedrín. Esas parcelas foron adquiridas cando se fixo o paseo, están na súa entrada. Polo tanto, creo que é unha zona que está no centro do noso municipio, a que se pode acceder perfectamente en pé, que está cerca de un barrio moi poblado como son as Avesadas, que, polo tanto, vai a dar un bo servicio a todos os cidadáns do noso municipio que queiran disfrutar del cos seus cans ou coas súas mascotas. As previsións que manexa a Xunta de Galicia é que as obras poidan iniciarse nos próximos meses, co fin de que o parque canino poida estar xa operativo antes de finais de ano. A próxima semana entrará en servizo a área de estacionamento de autocaravanas de Noia. O proxecto, marcado no Plan de Sustentabilidade Turística en Destino, supuxo un investimento próximo aos 130.000 euros. Tan só queda pendente a instalación duns paneis informativos para proceder á apertura do estacionamento de autocaravanas en Noia, situado na zona do Barquiña. Estamos pendentes de uns paneis informativos que van ser importantes para a xente que se aloxa ali, porque os que somos daqui sabemos onde está ubicada o parking, onde está ubicado o parking, pero para a xente que ven de fora, darlle uns QR e demais, que sepan que están moi preto do paseo marítimo, porque realmente están moi preto, inda que estando ali non apareza, e despois outros tipo de información como a oficina de turismo e demais. O parking de caravanas é un proxecto dos importantes que se financiou co PSTD, co programa de turismo sostible, e creo que vai ser un aspecto importante tamén dinamizador para nós, no sentido de que é un elemento máis e un servicio máis para a xente que nos ven a visitar. Está adecuado perfectamente ás condicións de uso de caravana como parking, non como camping, con todos os servicios de agua, electricidade e tal que se require. Ademais deste novo recurso turístico, o proxecto supuxo a mellora da contorna do Parque dos Carballiños, que se atopaba moi degradado.
Este proxecto de parking de caravanas e tal nos permiteu tamén dentro do mismo proxecto, porque é o mismo proxecto, a recuperación dunha zona que sirve de apoio ao estacionamento, ao parking de caravanas, que é o Parque dos Carballiños, un parque que estaba totalmente deteriorado, onde se cambiou todo o inmobilizado urbano de pontes e demais e se adecuou. De feito, xoubo ali unha festa dos veciños da Barquiña. Entón é un espacio máis verde recuperado neste mandato e que, bueno, sigue a liña do que estuvemos facendo no Campo da Feira, no Xardíns de Felipe de Castro e algunha planificación máis que temos pensado. O investimento para a execución deste novo aparcadoiro roldou os 130.000 euros con cargo ao Plan de Sustentabilidade Turística en destino. Pontevedra prepara a loxística para poder desfrutar da eclipse do 12 de agosto. Na cidade do Lérez acadará unha cobertura do 99,5%, todo un espectáculo que está previsto que atraia a centos de persoas. Pero para poder seguir este fenómeno con todas as garantías, hai que ter en conta varias medidas de seguridade. Por exemplo, no uso das gafas, aínda que estas sexan homologadas. Os expertos advirten de que non están pensadas para mirar o sol de forma continuada. Ademais, antes de usalas, é fundamental comprobar que non presentan danos, non deben empregarse con prismáticos ou telescopios e no caso dos menores deben utilizarse coa supervisión dun adulto. Outro xeito de gozar da eclipse con sistemas de observación indirecta como os visores ou as caixas de eclipse. Sobre isto, o Concello puxo a disposición da cidadanía un arquivo descargable en formato PDF coas instruccións para fabricalas. Outra das cuestións fundamentais é escoller ben o lugar para observar o fenómeno, optando por espazos co horizonte occidental completamente despexado. Tamén recomendan consultar previamente mapas de sombras. Agárdase que este fenómeno atraia numerosas persoas á cidade, polo que o Concello desaconsella acudir a parques forestais ou zonas de monte. Tampouco na contorna do Hospital Montecelo, para non afectar o funcionamento do complexo sanitario ou na ponte da AP9 sobre a ría, algo que está totalmente prohibido. Está previsto que a lúa comece a ocultar o sol ás 19:32 horas, acadando o momento cumio ás 20:28 e rematando cara ás 20:21. Se entregaron cos programas unhas gafas para que a cidadanía poda observar o eclipse de forma segura, que a ninguén se lle vai a ocorrir tirarse nunha tumbona e botarse 2 horas observando de forma continua e sin pestañexar siquiera o sol. Pero realmente non se debería observar máis de 20-30 segundos como moito de forma continua. Onde velo? O problema que temos nesta eclipse é que é moi tarde. Entón temos que ter moito cuidado con non ter árbores, edificios, un monte, unha montaña que suceda que nos momentos previos ao momento do máximo que o sol se meta, que quedamos sin ver o espectáculo. Desaconsellar as zonas boscosas, é dicir, o que son os parques forestais e as zonas de monte, por razóns de seguridade. A primeira é porque estamos no verán e podemos estar en alto risco de incendio, con lo cual a presión humana sobre unha determinada zona sempre é un factor que poida implicar un incendio. A segunda cuestión é que non están preparadas as pistas para a demanda que pode haber ese día. Polo tanto, a asistencia masiva a esas zonas pode implicar o que queden bloqueadas esas vías. Imaginémonos que vías bloqueadas máis un incendio, cal pode ser o problema que se poida derivar dai. Imaginamos que hai moitos veciños que se van desplazar a zona donde o eclipse é do 100%. O que sí é certo é que as Rías Baixas son un foco de atracción de turismo. Nesa altura de ano hai moito turismo na zona de Pontevedra e aumenta a nosa poboación. E ademais ese día temos unha boa programación, porque se non me confundo temos o concerto dos Sidecars ás 10:30, temos a Orquestra Sinfónica de Pontevedra xusto ás 9, xa coa eclipse prácticamente rematada. Tempo para publicidade, non marchen.
Se está pensando en emprender, saiba que no Polo de Emprendemento de Vilanova pode atopar un gran aliado. O vindeiro mes de novembro cumpriránse 2 anos dende que o servizo localizado no Pazo de Vistarreal abriu as súas portas. Neste tempo axudaron a que 401 proxectos colleran forma, con titorías e asesoramento personalizados. O vindeiro mes de novembro cumpriránse 2 anos dende que o Polo de Emprendemento de Vilanova abriu as súas portas, un tempo no que se ten confirmado como un servizo de éxito. Traballar para levar a preto da xente, preto do rural e preto de onde está o emprendemento que non ten servicio ou soporte na súa cercanía, como pode ser nas cidades, e ese apoio que precisa calquera que este a emprender. Polas instalacións no Pazo de Vistarreal pasaron xa 401 proxectos, todos contan co acompañamento personalizado dos profesionais do Polo. Na actualidade, 364 seguen activos e tan só 5 foron abandonados. O que fixamos co beneficiario é un pautado de entrevistas ou sesións, chamámoslle titorías, onde vemos cal pode ser a análise previa do contexto e despois o camiño para chegar ao obxectivo. Tamén son variadas as ideas. Por sectores predominan as actividades administrativas e servizos auxiliares. Séguenlle os servizos e as actividades artísticas, recreativas e de entretemento. Na maior parte dos casos, estes proxectos teñen detrás a emprendedores de entre 35 e 50 anos. Moitas veces incertidume que a persoa emprendedora ten a causa de non saber os pasos que ten que dar. Poden ser pasos administrativos, de fórmulas xurídicas, de ver se pode obter algunha axuda e subvención para o seu proxecto, ou poden ser dúbidas dende o punto de vista de modelo de negocio. Rocío é unha destas emprendedoras, é de Santo André de Xeve, en Pontevedra, e hai poucos meses que chegou ao Polo de Emprendemento de Vilanova co seu proxecto baixo o brazo, Xiro Tradicional. O que quería tamén era traer un pouco da nosa tradición á actualidade. Comeza pola miña avó argentina. Transmitiume ese orgullo e ese amor por a tradición e a cultura galega. Quixen traer á zona de Pontevedra pois complementos ou cousas que non son de utilidade á xente que estamos no mundo tradicional. A información que lle ofreceron e sobre todo o acompañamento para desenvolver o seu proxecto foron fundamentais para que Xiro Tradicional collera forma. Deronme esa información e esas pautas a seguir e pois agora sigo validando esa idea en feiras ou coa xente máis achegada. Tamén é unha realidade Saraiva, o primeiro aceite de oliva virxe da comarca do Salnés. É froito dun proxecto de Victoria de Dena no concello de Meaño. Nace fai uns anos cando herdou o meu home unhas fincas e pensando que tendo outros traballos, pois buscas un produto que non che ocupe tanto tempo e que ao mesmo tempo teña como raíz. No seu caso, chegou ao Polo de Emprendemento de Vilanova con outra idea na cabeza, pero o nacemento de Saraiva levouna a concentrar neste proxecto todas as súas forzas. Eu non coñecía os polos de emprendemento porque faloche que eu xa fai 1 ano e pico que estou con Arancha. Viron que o meu proxecto era viable e moi bonito, que de feito é, e por iso cheguei ata o polo. Xiro Tradicional e Saraiva son só 2 exemplos. Nestes 2 anos de vida, o Polo Vilanovés realizou máis de 1.100 titorías, 83 reunións con entidades do territorio ou 27 eventos. Cifras que deixan claro o dinamismo desta oficina, unha das 15 que forman a rede de polos despregada en todo o territorio galego. Que o emprendemento é un camiño nesta sociedade bastante solitario, onde falta con quen transmitir as preocupacións, as dúbidas, onde obter un apoio, ese digamos o pilar fundamental de funcionamento do polo. E non só repetiría, senón que aconsello a xente que pase polo Polo de Emprendemento de Vilanova. Se ten un proxecto, unha idea, que se pase, porque se é viable, vai sair adiante en nada.
Hoxe o Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés celebrou a presentación oficial da súa 17ª edición. No seu marco, 20 alumnos traballadores están a participar nun programa mixto de emprego e formación promovido polo ente comarcal e financiado pola Xunta de Galicia. O Goberno Autonómico achega case 500.000 euros para esta acción, que combina formación teórica e práctica para mellorar a cualificación profesional e favorecer a inserción laboral dos participantes. Así, o alumnado distribúese nas especialidades de cociña e servizos de restaurante. A presentación do proxecto permitiu poñer en valor un modelo formativo que dende o ano 2005 combina a aprendizaxe, experiencia práctica e un estreito vínculo co tecido empresarial e social da comarca. Con máis de 2 décadas de traxectoria, o Obradoiro de Emprego Hostalería do Salnés consolídase como un referente na formación de profesionais da hostalería, contribuindo á mellora da empregabilidade e o desenvolvemento socioeconómico do Salnés. Vexo ganas e vexo ilusión. Con ilusión, con ganas e con unha boa formación que vades a ter, eu creo que o futuro laboral que tendes é moi prometedor. Al final estamos falando de 500.000 euros que son impostos de todos os cidadáns que pagamos para que teñades un proxecto de vida propio e que unha vez dentro de 9 meses vades vos a seros que paguedes esos impostos para que veña outra remesa de xente a formarse e que se poida insertar no mercado laboral. Creo que é unha oportunidade para todos vos, para os alumnos. A formación cada día é máis necesaria, seguro que tendes experiencia na hostelería, pero ao mellor ese diploma acreditativo ao mellor non, precisamente esta formación tamén facilita ese diploma, non, que é tan necesario tamén. E aparte poder complementar a formación en distintos aspectos, en idiomas, por exemplo, como estábamos vendo, nas novas tecnoloxías tamén, é dicir, é un curso, un obradoiro moi completo. Amicos pechou o seu campo de voluntariado xuvenil cunha xornada de convivencia no Parque Natural de Corrubedo. 15 mozos participaron nesta iniciativa que combina a conservación do medio ambiente coa educación en valores e o respecto á diversidade. A directora xeral de Xuventude da Xunta participaba esta mañá na xornada de clausura do Campo de Voluntariado Xuvenil de Amicos. Trátase xa da 7ª edición desta iniciativa na que unha quincena de mozos compartiron unha experiencia baseada na convivencia, a inclusión e o compromiso ambiental. Ao longo de 2 semanas realizaron diversas accións de conservación medioambiental en espazos da Rede Natura, recollida de lixo mariño ou eliminación de especies invasoras. É un campo de voluntariado nacional con rapaces e rapazas de varios puntos de España. Temos de Murcia, algúns tamén de Galicia, da zona de Madrid, de Cidade Real, se non me equivoco. Fixemos durante estes 11 días, rematamos mañá, labores de limpeza e mantemento de espazos naturales. Aquí no Parque Natural de Dunas de Corrubedo, Lagoa de Carrega-Levixán, e no Parque Nacional das Illas Atlánticas. Un pouquiño a demanda do que nos piden os parques. Neste caso, aquí fixemos máis que nada retirada de plantón de pino, como especie invasora, e no Parque Nacional das Illas Atlánticas traballamos en CIES en Cortegada, retirando plásticos da zona de intermareal, os plásticos que vai arrastrando a marea, facendo un pouquiño limpeza de praia para conservación. Mais aló da vertente medioambiental, os participantes neste campo, nos que conviviron persoas con e sen discapacidade intelectual, destacaron a importancia dos valores que promove, como o respeto á diversidade, a inclusión social e a participación activa dos mozos na comunidade. Porque este campo de voluntariado se trata sobre todo del medio ambiente y también tiene su parte social, pues trabajamos con personas que tienen algún tipo de discapacidad y todos juntos formamos un equipo para ir a limpiar playa, para quitar invasoras de algún parque natural. Es todo un poco de protección del medio ambiente y concienciación para que las personas tengan un poco de cuidado y tengan su amor por la naturaleza y por conservar esos espacios tan bonitos que tenemos por aquí. Hacemos muchas cosas en tema de recoger cosas en la playa, de recoger pinos, de también, como somos gente medioambiental, cuidando lo que es las playas.
Este campo enmárcase na campaña Modo Verán Activo que pon en marcha a Xunta de Galicia co obxectivo de favorecer a conciliación das familias a través dunha oferta de ocio xuvenil. A campaña bate este ano récord de participación con preto de 12.000 prazas ofertadas nas diversas modalidades de campamento. A nosa campaña de verán supón un gran recurso de conciliación para as familias e tamén este ano pois temos un récord de prazas, non? Chegamos case ás 12.000 plazas, isto supón de novo un récord histórico e a campaña de verán máis grande de todo o país, máis grande de España e como decía, pois é unha gran ferramenta para todas as familias que traballan que poidan mandar aos seus fillos aos campamentos e tamén aos campos de voluntariado. Xosé Manuel Vilas e Ciprián Rivas serán os percebeiros de honra na 27ª edición da Festa do Percebe de Aguiño. Os galardóns serán entregados o próximo 2 de agosto durante a celebración da exaltación gastronómica. A Confraría de Aguiño perfila os últimos detalles da Festa do Percebe que se celebrará o domingo 2 de agosto no peirao da localidade. Esta mañá os responsables do Pósito e do Concello de Ribeira daban a coñecer o nome dos dous homenaxeados que serán distinguidos como percebeiros de honra na 27ª edición desta festa declarada de interese turístico galego. Estamos a falar pois de José Manuel Vilas, Manolo Vilas, que como ben decía o patrón maior, pois é un aguiñense e ademais pois presidente do Clube Xuventud Aguiño desde fai moitísimos anos, foi unha persona tamén que tuvo a súa traxectoria e que velou polos intereses da parroquia de Aguiño desde a Corporación Municipal, sempre cun talante estupendo, cun tono positivo e construtivo, e desde logo que creo que sempre atendendo aos intereses dos seus veciños da súa parroquia, e polo tanto en iso tamén vai incluída o que é pois o marisqueo, o que é a actividade que se fai dende a cofradía, dende este peirao, con apoio á súa lonxa, á súa agrupación de mariscadores, e nos parece que é un nome pois moi merecente de levar este galardón. E por outro lado, Ciprián Rivas, efectivamente, unha persoa que ten unha traxectoria nacional en postos de grande responsabilidade e que efectivamente alá por donde vai fala de Aguiño, fala de Ribeira, fala do noso Percebe. Ademais da entrega dos galardóns, durante a xornada terá lugar a tradicional degustación gastronómica de Percebe nunha carpa instalada no peirao aguiñense. Os interesados en asistir xa poden adquirir os tickets de xeito anticipado para evitar colas. Que os tickets pois, están á venta xa na cofradía en horario de oficina de 9 a 1 da mañán e 3 da tarde a 5 da tarde. É moi importante porque é unha maneira de non aglomerar tanto as colas que sabemos que hai todos os anos, que é un pouco inaccesible desta maneira, porque claro, todo o mundo ven un pouquiño a hora de comer, non? Que cando realmente pois é a hora do vermú, que nos lle chamamos, bueno, intentar desa maneira pois non que non se colase tanto que as colas. O prezo da ración manterase en 20 euros, o igual que na pasada edición, unha contía do máis modesta para poder degustar un percebe de primeira extraído entre Punta Falcoeira e Río Xeira. Estamos desexando ver esta famosa estampa que nos ten acostumada Alonso de Aguiño, esa famosa mesa ateigada do mellor marisco, que son os percebes de Aguiño. E, bueno, a zona comprendida vai ser na que estamos traballando agora, que é a zona norte, que vai aquí do Falcoeiro hasta Río Xeira. Basoñas, todos os petóns de fora incluídos. É pouco máis que añadir do que falou o patrón maior. A 27 edición, bueno, a semana do 27 ao 2 de agosto, iremos ao Percebe os 5 días. A organización prevé repartir unha tonelada de marisco. Porto do Son regresará un verán máis ao seu pasado coa celebración da Feira Celta. A cita xa consolidada no calendario festivo da comarca terá lugar esta vindeira fin de semana dende o venres 24 ao domingo 26. Como en edicións anteriores, a feira contará co campamento celta e o mercado de artesanía con multitude de postos. Tamén haberá durante os 3 días multitude de actividades con exhibicións, obradoiros, música tradicional, recreacións históricas, animación infantil, desfiles e espectáculos itinerantes. Sen dúbida, un dos espectáculos máis agardados será o do sábado pola noite, Errantes, que de seguro volverá a sorprender a todos os presentes cunha impresionante montaxe de lume de gran formato, seguida de música e festa celta.
O Festival Río Verbena en Pontevedra pecha o seu cartel para a edición deste 2026 e faino coa confirmación dun novo artista. Xoe López subirase ao escenario tamén no 5º ano da cita. López sumase así ao plantel de 18 artistas que actuarán no marco do Río Verbena os días 21 e 22 de agosto. Love of Lesbian, Siloé, Lala Love You, Carlos Ares, Idoní, León Benavente e Sanguijuelas del Guadiana son os nomes que encabezan o cartel deste ano. Os abonos en entradas diarias para o festival seguen a venda na páxina web oficial rioverbena.com. O Festival Senda do Mar volve ao Concello de Poio, a cita que busca consolidarse como unha parada de referencia do verán despois de reunir na súa primeira edición a 7.500 persoas, celebrarase este venres 24 de xullo na Seca. Este ano o gran protagonista da edición será Albama Ice, un dos DJs de música comercial con maior proxección do panorama estatal. Tamén estarán Unai, De Mirón ou Michi, todo a partir das 9:30 da noite e de xeito totalmente gratuito. Cando chegamos ao goberno, unha das nosas inquedanzas era pois crear un evento específico para a xente máis moza do concello e de toda a comarca. Na primeira edición de Senda do Mar pois demostrou ser un éxito rotundo, con preto de 8.000 en ese caso asistentes e sobre todo pois unha tarde-noite onde a mocidade e a xuventude disfrutou dunha programación variada e sobre todo pois pasou unha tarde distinta e nós o que queremos con esta segunda edición é consolidar xa a Senda do Mar. Ao final, dende a Consellería, pois queremos axudar a dinamizar pois a vida cultural deste concello, que ademais complementa tamén pois toda a actividade cultural que ten programada para este verán e tamén é unha forma de darlle pois unha alternativa de lecer a nosa mocidade, non? Bueno, desde aquí convidamos a todo o mundo a que o próximo venres 24 de xullo se achegue ata o Parque da Seca, ata Apoio, a disfrutar dunha tarde noite inesquecible no que superaremos a edición do ano pasado, que foi un éxito rotundo. Máis dun 100 de pilotos teñen esta fin de semana unha cita en Ribadumia. O Concello acollerá a quinta edición do Rally Mix organizado pola escudería Desguaces Tino Racing. Será do 24 ao 26 de xullo. A proba é a terceira puntuable para o Campeonato Xunta de Galicia de Rally Mix e consta dun percorrido de case 15 kilómetros. Deles, máis de 13 transcorren por pistas de terra e asfalto nun treito cronometrado e pechado ao tráfico. Engloba tamén dous memoriais. O cuarto memorial Esteban Pérez Iglesias, que premia os gañadores de vehículos con tracción traseira, e o memorial Bárbara Gómez Oubel, que destaca os tres primeiros copilotos clasificados. Ademais, celebrarase a segunda edición do trofeo N5 para este tipo de vehículos. Está previsto que a proba arranque o sábado 25 ás 11:30 da mañá. En canto a entrega de premios, será o domingo ás 4 da tarde e repartiránse 6.350 euros en premios en metálico. Este ano, entre os organizadores, figura tamén o Concello de Meis. Ademais, neste 2026, o Rally Mix será moi especial pro equipo organizador. Supón o regreso de Tinín Iglesias, despois de 2 anos do grave accidente que sufriu en León e que o deixou nunha cadeira de rodas. Neste sinistro falecerá a súa copiloto, a boirense Bárbara Gómez Oubel. O deporte vai máis alá da competición, xa que a través del aprendemos a colaborar, a confiar en nos mesmos, a respetar aos rivais e a afrontar cada obstáculo con ilusión e superación. A ver, 3 anos son moitos anos e eu desde o primeiro día xa dixen que quería volver a intentar correr e tirar para adiante. Desde aquí tuvemos que mandar o coche, por exemplo, tuvémoslo en Cataluña, de Cataluña levámoslo para Roma para adaptar en idos simples. Gracias a moita xente, a Álvaro Llovera e todas as persoas que estuveron aí axudando e nada, a darlle para diante que isto nos acaba e vamos a facer o que podamos por aí, indo tranquilos, que pouco probamos o coche e a disfrutar. Parabéns, Tinín, parabéns, Tino e familia, porque gracias a todos vos, Ribadumia pode promocionarse como concello, porque é moi importante que se promocione como concello, xenera un movimento económico xa non solamente en Ribadumia, senón en Meis, como ben decías, concelleiro, en Meis, pero tamén na comarca do Salnés, porque por aquí pasan moitas persoas polos concellos tanto de Meis como daqui de Ribadumia, e polo tanto, iso é o que buscamos, non? Ese turismo deportivo en Ribadumia, sempre que falamos de turismo deportivo, primeiro apoiamos o deporte e segundo, intentamos que esa promoción que poida que
que se poida coñecer a Ribadumia máis alá do que poden ser as fronteras do que pode ser a provincia de Pontevedra. Creo que estamos conseguindo. Ata aquí chegou a edición das novas do día deste mércores 22 de xullo. Voltamos mañá a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.